Lemoito, unha vila. No Valde de Pouco está Lemoito, xusto no medio do camiño entre Lerasveces e Leracotío. As distancias entre as vilas son curtas. Un chega a xiña dun lado a outro, só ten que estar disposto a percorrer o fermoso camiño que vai entre Lerasveces e Leracotío. E paga a pena. En Lemoito hai unha antiga biblioteca, antes era un lugar de lectura. A biblioteca é un edificio de pedra con dúas portas de entrada. Unha leva aos servizos e outra á sala de lectura. Dentro ten unha cheminea encendida todo o inverno, porque a bibliotecaria é unha rapaza moi friorenta e se ten frío, di que se lle pon a cara de pingüín e que non é quen de darlle os libros aos nenos porque non lle dobran as mans. E aquí, nesta biblioteca feiticeira, vive Annie, o protagonista desta historia. Annie é un libro un pouco rariño, eso si ten a súa aquel. Se o queres atopar é moi fácil. É máis alto que os demais libros e leva un chapéu de moitas cores que lle cobre case toda a cara. Os demais libros din que é para que os niños e as nenas non vexan que está triste. Moi triste. Sabedes por que é? Porque ninguén o quere levar para casa. Os meninos e meniñas de Lemoito van á biblioteca ao saír da escola para coñer os libros. Ollan, escuran por tantos recunchos hai, pero a Annie nunca o pide. Ni tan sequera miran para él, porque pensan que Annie é moi gordo. Non é xusto. Eu podo lles ofrecer moitas máis cousas que a eses esmirrados libros que non chegan nin as demais. Eu teño historias de aventureiros que descobren os mundos alén mar. Historias de malvados piratas que agochan fantásticos tesouros. Historias de mulleres que son quen de subir polos edificios sin axuda dunha corda. Historias de ladróns ousados que atracan bancos de valentes policías que deteñen ladróns. Mesmo historias de doncelas tan belas como un alaranxado solpón. Pero iso non é un consolo, polo que Annie decidiu poñerse a réxime. Ten que poñerse a réxime. Vexamos. Nada de almorzos de vogais con leite marmelada. Nada de comer guisos de consoantes maiúsculas con tinta azul. En nada de merendar doces biscoitos con simpáticas sílabas de cores e adornos. Ensalada de números y signos matemáticos. Es sopas de letras sin torradas, de mayúsculas y agrodos. Pero iso non era todo. Annie tiña un compañeiro, un libro titulado Exercicios para perder follas en 15 días. Que lle dixo... Ani, tens que facer gimnasia para manter a figura. Un pouquiño de bicicleta, unhas pouquiñas abdominais e pesas. Non entendía moi ben que era manter a figura, pero seu compañeiro lo dicía, debía ser algo moi importante. Ademais, él era o experto, e así pasaron días
moláballe moito. Os demais libros da biblioteca largaban entre eles. Ollade o pobriño de Ani, ninguén lle fai caso. Será porque as cousas que se din non son moi interesantes. Ai, seguro, tenlo por seguro. Pero ocorreu que nunha destas entrou na biblioteca unha nena que parecía que andaba a buscar un libro en concreto, pero non o atopaba. Comezou a ollar polos candeiros, pero nada. Todos os libros que vía ou lle parecían aburridos ou xa os lera. Xa comezaba a se preocupar. Non podía ser tan difícil atopar un libro. Comezou a ollar con tranquilidade, sen presa. Entón, chegou onda Ani. Parou, olhou para el e dixo: Este é o libro que buscaba. Non hai dúbida. Por fin o atopei. Ani abriu un ollo. Despois o outro, e cando viu que a nena falaba del, regochounos tanto que parecía que se estivese a ver un fantasma. Non o podía creer. A nena referíase a él. A nena quería collelo, pero non lle chegaba, polo que tivo que ir a buscar unha cadeira. Cando xa o tiña enriba da mesa, comezou a ollar as súas páxinas e estivo máis dunha hora. Que feliz era Ani. Os demais libros da biblioteca non o podían creer. Tiñan todos cara de paspallos. Agora o doutor sí que se sorprendía por culpa da rapidez. Os comentarios que viñan nos candeis da velocidade do clock. Mira,